O Pozo Douro, na parroquia de Freixo, hai un lugar chamado Casa Bo, no que se agocha un pozo ao que chaman Pozo Douro. Hai moitos anos, un veciño da Rea, lugar próximo a dito pozo, foi a Castela na época da seda, e cando chegou a hora de marchar, o amo comentoulle que se cerca de onde era ele, se non había un pozo, o que lle chamaban Pozo Douro. O galego contestoulle que sí. Entón, o amo encargoulle que tiña que levar 3 bolos de pan e botalos o día de San Xoán pola mañá, cozido antes de que saía o sol. E o amo, como recompensa, deulle a cinta para a súa muller. Pero polo camiño de regreso a casa, o galego entroulle a curiosidade e entón colleu un dos bolos e cortou un trozo, pero sangraba moito. A galego volveu a unir os pedazos que cortara e xa non cortou máis. O chegar o día de San Xoán madrugou moito e foi moi cediño para o pozo. Botou os 3 bolos para o fundo do pozo e comezaron a saír 3 mozos a cabalos de 3 mulos unha deles sangraba e coxeaba moito, que correspondía ao bolo que o home cortara. De camiño para casa colleu a cinta e atouna a un carballo. Se atoparon no seu camiño e foi dereito para o fundo do pozo. Se fixera todo como lle mandara o amo, as 3 mozas chegarían a Castela a cabalo das mulas e a muller do home iría encantada para o pozo.